conoces? Con que nenos? Nos de Santo Tomé, da Vicente. Das outras escolas, verdad? Sí. Mire, e antes conocíades esos nenos? Ou conocéstelos ali nas xuntanzas? Yo no. E agora tes amigos de outras escolas, David? Miramos un conto, despois facíanos o que facían todas as páginas do conto da vela da botella. ¡Sacádeme de aquí! ¡Axuda! Que fas aí dentro? Encerrou unha bruxa. Fora, nada demora, quero estar fora daqui nunha hora. Pero... que marcheira! A que fede aquí? Ti, mosca, ven pa aquí! Pero como se fixo esa película? A ver. Con personaxes. E os personaxes como eran? Como os fixestes? Con plástico. Como se pode conseguir que se movan os personaxes? Primeiro facíamos unha foto, despois movendo outra vez e sacándolle outra foto.
Pirim, pim, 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 Manolo, mira para acá, María, mira para aquí. Pirim, pim, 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 Manolo, mira para acá, María, mira para aquí. Teño dentro do meu peito unha lancha partida para darlle o meu amor, oh, pirim, pirim, pim, pim, para darlle a miña vida. Pirim, pim, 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 pim. Lista, xa. Bo día, veciña. Bo día, veciña. Estou farta da vassoura. Estou farta dos gatos. E te vou a denunciar. Non calarás, Rosmona. A bella Rosmona levou na furacán. Cora, pocora, marmelada de mora. Quero ser fora aquí nunha hora. Os máis alto! Pora, pocora, mermelada de mora. Quero estar fora daqui dunha hora. Os máis alto! Estar fora daqui dunha hora. Os criados, máis alto! Pora, mermelada de mora. Criados, máis alto! Donde va do río Pinzas, Lobo Nicolás, ten meu pai un castiñeiro. A ver, Amanda, vai a facer unha pregunta a Simón. Escoitade. Que che rebaja? Pois dicindo mo Pero, o meu talento. en que idioma está a curta? En que idioma? Está en inglés? Gallego. E por que gravastedes en gallego? Mira, sei que é como estamos en paralela. Ah, porque como falades en paralela. Solo en paralela falas en gallego, tú? Ma, é na nosa casa. Na tua casa tamén falas en gallego. É aquí. Claro. Que dicías tú da granxa? Que? Que dicías tú da granxa? Que lle cheiraba mal. Porque fixo un forro. É que fixo a vella cando lle cheiraba? Chamar pola fada. Sí. E pidoulle por favor ou sin favor? Sin favor ningún. Oh, que... Sí, porque era unha remada. E as cousas pídense así. Como hai que pedir as cousas? Por favor. Ela pideu o bruto. Ao bruto. Bueno, vas pasástelo ben, facendo a peli. Sí, moi bien. Fan